Como podes comprobar aquí, a resposta está sendo increíble, hai unha unidade moi firme e todo o plantel de producción está secundando a folga. Denso e incumpriu o convenio colectivo neste último ano nesta materia, a materia de contratación, a contratación indefinida, tiña que facer a moitos indefinidos senón os fixo, e iso deu lugar a motivou unha denuncia pola banda do Comité de Empresa perante a Inspección de Traballo, e nesa denuncia, a través dun requerimento, a Inspección de Traballo constatou que efectivamente existía fraude de lei en materia de contratación eventual. Non? Evidentemente estamos nunha negociación de convenio colectivo e non nos podemos quedar aí simplemente, temos que negociar todas as condicións de traballo, non? E as condicións salariais, e neso estamos tamén. Tamén queremos que se estableza, tal e como din, as avaliacións de risco ergonómico e psicosocial, 10 minutos de descanso ao longo da xornada máis, e tamén queremos, efectivamente, que se retribúa o noso esforzo productivo. Na xusta medida. A actitude da empresa é unha actitude prepotente, unha actitude inmovilista, en fin, é unha actitude que convenio tras convenio reproduce unha situación como esta. Esta situación é prácticamente idéntica a que vivimos na folga do 2011, estas folgas son consecuencia da actitude da empresa, desa actitude prepotente da empresa, que fai caso omiso ás necesidades, insisto, que non son outra cousa que necesidades, xa non son demandas nin peticións, son necesidades do plantel. Isto non é PSA, PSA é o noso cliente e o valoramos, pero este é o convenio colectivo de Denso e se está negociando entre o plantel de Denso e a dirección de Denso. PSA non pode reclamar nada para nós porque non coñece cales son as nosas realidades, cal é a nosa realidade aquí dentro. Esta factoría. Reducción de custos neste sector, e o sabemos por experiencia propia e por experiencia allea, reducción de custos neste sector equivale a precarizar o emprego, a empeorar as condicións laborais e salariais dos nosos compañeros e nosas propias. Polo tanto, non vamos a entrar nesa dinámica. Se poden reducir custos de outros xeitos en ter unha incidencia directa sobre as condicións laborais e salariais dos traballadores. Así que as direccións de empresa do clúster, dese ente que se chama CEAGA, que aglutina todas as direccións de empresa do sector na comarca, o que ten que facer é porse as pilas na xestión diaria das súas empresas para que esa reducción de custos non se leve a cabo a costa de empeorar as condicións laborais dos traballadores.